moitos anos en tramitación e entendemos que entra dentro dos supostos de excepcionalidade do informe medioambiental. Son as palabras do alcalde estradense José Antonio Dono, que volve a poñer en riba da mesa, en plena actualidade, o Plan Xeral de Ordenación Municipal. A vindeira semana será clave con esa xuntanza na que o propio alcalde tentará de desbloquear o que é o estudio medioambiental do plan, dicindo, entre outras cousas, que era un plan xa aprobado e, polo tanto, antes de que fose obrigatorio ese estudio medioambiental. De todas formas, digo, teremos que agardar, pero o Plan Xeral volve a estar de actualidade. Benvidos, benvidas aos servicios informativos de Estrada Televisión neste venres víspera do San Martiño na Estrada e día donde lles achegamos a información de forma resumida. Será a continuación. Son, como sempre, os nosos titulares. Íbamos a solicitar a exención, posto que este plan leva moitos anos en tramitación e entendemos que entra dentro dos supostos de excepcionalidade do informe medioambiental. Os cidadáns é que sean responsables, que teñan en conta que vamos a ter que perder todos algo en esta aposta, pero que a Estrada ganará moito se todos somos conscientes de que este é unha cuestión básica para a Estrada e fundamental para o futuro da Estrada. E nas grandes ocasións é onde se ven as grandes a gran responsabilidade que van a ter os estradenses, que non dubido de que van a entender que temos que sacar o plan adiante, sea como sea. Unha iniciativa que temos dentro da Escola de Teatro Municipal para extender o interés polo teatro nas distintas parroquias. Que sí, colega, que nos queremos. Ois, tío, eu vexo o humor como algo importante, xa sabes, o colegueo, os amiguetes. Sí, as chorbas. José Antonio Dono fará un chamamento aos colectivos. A vindeira semana ten unha xuntanza en Santiago, será na Xunta de Galicia, para tentar de desbloquear o que ata o momento era outro dos grandes escollos, ese plan medioambiental necesario para o propio Plan Xeral de Ordenación Municipal. Pois ben, a vindeira semana tentará de desbloquear esa situación, dicindo, entre outras cousas, que o plan estaba xa aprobado no Concello da Estrada antes de que fose obrigatoria esa norma, pero, ademais dese argumento, fará un chamamento aos colectivos estradenses para, de algún xeito, tentar de recabar os apoios de cara ao Plan Xeral de Ordenación Municipal. A partir de aí, o que temos que pedirlle aos estradenses é que entendan a situación na que estamos, que creo que a inmensa maioría dos estradenses son conscientes da neglixencia que supuxo non ter aprobado o Plan Xeral, da situación económica que nos ten levado non ter Plan Xeral, e que calquer Plan Xeral é millor que non ter ningún, e que vamos a ter que poñer todos, non só os gobernantes, algo da nosa parte, algo de colaboración para que definitivamente a Estrada teña un Plan Xeral que nos permita salir da situación na que estamos. Eu desde logo teño pensado pedirlle o apoio ao plan a todos os colectivos, promotores, empresarios, comerciantes e veciños. En xeral, temos que ser todos conscientes de que estamos nunha situación moi grave, tanto urbanísticamente como económicamente. O goberno é consciente da responsabilidade que temos de sacar este tema adiante e da nosa parte é evidente que vamos a poñer todo o que este nas nosas mans para intentar sacarlo adiante. Seguimos aínda en páxina municipal, aínda que neste caso con unha convocatoria que se fai dende a Concellería de Cultura. É para os alcaldes de barrio, para distintas asociacións veciñais, en definitiva, para trasladar algo importante, o teatro o rural. Esta mañá falaba do asunto o concelleiro de Cultura, Manuel San Martín Ovelleiro.
unha iniciativa que temos dentro da Escola de Teatro Municipal para extender o interés polo teatro nas distintas parroquias, de tal maneira que o obxectivo que se pretende é que haxa vida teatral nas distintas parroquias da forma que sexa. Punto final, señores. Agárdanos unha fin de semana festiva ao San Martiño na Estrada, pero ademais queremos facelo hoxe con unha curtametraxe a dun equipo de estradenses que conseguía o primeiro premio do certame de curtametraxes deste pasado ano que se realizaba desde a Xunta de Galicia. Estrea en televisión e disfruten con esas imaxes. Nos xa nos despedimos, volvemos a escoitarnos e a vernos o luns. Será a partir das 9:30 da noite. Ata daquela, saúdos, boa fin de semana. Moi boas noites. Que bonito concepto. Xa che digo. Os vos colegas sempre estamos xuntos. Si que casi somos parellas de feito. Que si, home, que sí, que isto é como un estado mental. Matámonos esto, sen parar, todo o día loitando cos libros, e que non podo máis. Sí, home, sí, todo o día. Bueno, pero polo menos sí. Sí, home, sí. Hola, ¿qué es?